Queridos luareiros e queridas luareiras, esta noite a Catedral Mundial do Folclore dos Povos enchémonos de emoción e de honra porque as aparicións defuxan os ventos nos escenarios son máis ben escasas. Moi boas noites, Teresa. Podes poñer o micrófono para que... Un biquiño. No, moitísimas grazas. Cada vez máis escasas. Son. Pero por que queredes, Por que queredes? Non sei por que. Eso que... Claro, cando nace Fuxan os Ventos? Uf. Ano 1900? Hai que decilo. Sí, a mí sí, que queda moi bonito, hombre. Por favor. É que foi no ano 1972. 1972. É que xa case non sei contar desde aquela. Non, sabedes contar aí moi ben, porque en definitiva estamos aquí esta noite, se tivéramos que facer un ranking dos mellores grupos da historia da música galega nese podium, digamos así, virtual ou real, sempre estarían Fuxan os Ventos. Que, inda que están así medio retirados dos escenarios, isto está, está a venda ahora mesmo. Acaba de sair, pode falar polo micro. Xa está, todo tempo xa non falades polo micrófono, claro. Sae nunhos días. Aí xa saiu? Sí. Bueno, pero é igual. Está empezando, está empezando. Non, non, pero está ben, está ben, está ben. Non pasa nada, está empezando a venderse. Vale, pois xa está. E xa o poden encontrar. Aquí que se recolle toda a historia de Fuxan? No, isto é unha reedición do Terra de Soños que fixemos do directo que se gravou fai xa no 2008, o sea que xa fai uns anos. E un concerto que se fixo en vivo, non? En Santiago, en vivo, en directo, efectivamente. E que, bueno, pois acabarase o que estaba feito, o que estaba editado e decidimos facer unha reedición, pero con este formato que quedou pois moi bonito. Hai fotos, hai historia e sobre todo que está a música de Fuxan os Ventos. Esta noite parecíanos moi lindo telo aquí, telo grupo Fuxan os Ventos, por recordar a Manuel María, ¿no? Que este ano pois as letras galegas dedícanlle a súa memoria, a súa obra, o traballo. Hai unha canción, igual que antes decíamos que Fuxan os Ventos son un dos grupos históricos dentro da música tradicional. Hai unha canción dentro do vosso repertorio que seguro que se fixéramos un podio sempre sairía elexida. Hai varias, pero eu creo que está sempre. E esta é... O Carro. Sen dúbida. Como chega o Carro á vida de Fuxan os Ventos? Como chega a ser a relación entre Manuel, María e Fuxan? Bueno, a relación entre Manuel e Fuxan foi moi cercana e moi intensa desde que Fuxan empezou. Bueno, coñecíamolo por ser pois poeta da terra, coñecíamolo porque coñecíamos os seus libros e os seus poemas, claro. O seu traballo. E ademais porque cando empezamos unhas das primeiras cancións que nosoutros ensaiamos foron en concreto dúas pezas de Manuel María musicadas por Antón Campelo. Ajá. Que era o Aradiño de Pau, sí. E Labregos. Entón, bueno, a raíz de aí, pois despois con posterioridade facemos incluso un encargo expreso para que cando foi toda a problemática das encrobas, pois para que fíxonos ad hoc un poema precioso que foi o das encrobas, e despois, pois, un bon día Mero apareceu-nos con... Mero que o leva a letra, non? De Mero de é o que trae... Dice, este poema de Manuel María... A música, claro. Pero a relación que tiña de Manuel María e o grupo xa era anterior sí, a que grabara de Socarro. Sí, claro, claro, claro. Muy claro. Bien, muy bien. Porque ademais algúns pois incluso tiñamos a relación persoal de vivir cerca dele, de estar con el con moita frecuencia, e tamén Manuel acompañábanos a nosoutros, temos feito moitos viaxes con el, vindo el con nosoutros, que el non guiaba, nin tiña coche, nin quería telo. E, bueno, pois participábamos moitas veces en actos que non só era música, sino que había recitado de poemas, ou había unha entrevista ao Manuel, ou había, como foi noutra época, Facundo, por exemplo, e o Mago Antón, non?
Entón, bueno, pues era un vínculo a era nivel persoal moi estreito. Sí, de feito, a túa filla, según él, tiña que chamarse Comba, sí, e non Noa, non? Eso, sí, él estaba empeñado que lle puxera Comba, e o certo é que a nós non nos gustaba moito eso de vamos saltar a Comba, vamos... Da... Entón, puxemos de Noa... E non lle gustou? E non lle gustou nada, non. Non, que vamos facer? En fin, oye, de verdade que é un auténtico placer que nos acompañedes esta noite. Non seguiremos insistindo, porque Fuxan os Ventos naceu para non morrer nunca, como teñen que ser as cousas realmente salientables da terra, non? Seguiremos insistindo, vos, cando veña algún evento, Fuxan, por favor, gustaríanos que viñeredes aquí o lugar para estar con nós un pouco. É que non sei, eu creo que morrer non, bueno, físicamente no morreremos algunha vez, pero como grupo, correcto, non vamos a desaparecer. Tens toda a razón do mundo. Pero non por porque desde hai tempo decidimos que íamos facer o que nos apetecera, cando nos apetecera e como nos apetecera. Bueno. E, por tanto, nesas aínda seguimos. Pois gracias, porque mellor nos entramos dentro desa apetencia e por unha noite podemos disfrutar da presencia da música e do compromiso social que Fuxan os Ventos sempre levaron por bandeira. Porque non solamente vos dedicades a cantar, por suposto, senón a algo máis profundo. Por suposto. O compromiso é un compromiso colectivo co país, que se manifesta a través da música, a través das letras e a través da actitud do propio grupo. Bueno, pois eso, por eso nunca morrerá, pola boa música e por ese compromiso que levades da forma que levades. Fuxan os Ventos, un auténtico placer, repito unha vez máis, esta noite xa está de novo en toda unha venda este magnífico, esta recopilación dese directo que Fuxan os Ventos fixeron, o último que se fixeron, bueno, o penúltimo, como sempre decimos aquí. Nunca o último, o penúltimo. En este caso tes razón, o penúltimo, pero xa viremos outro día presentar o que sexa o último logo. Que seguirá sendo penúltimo, Teresa, non te preocupes. Eu son pesado como a matraca, non sabes? Señoras e señores, repito unha vez máis con todos vostedes, Fuxan os Ventos. Meu carro canta o seu eixo.
señal da de me espalda, non canta na xa ninguén. Por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén. Que a señal da de me espalda. ¡Qué grande!